podes saber onde quero adelantados? Perdón que tardes en responder, é que estive liada e desliceime. A partir de mañá estaremos casados. Ainda non me fixen a idea. Meus amigos din que esta será a miña última noite de liberdade. Pero eu sei que non é así. A partir de mañá serei o home máis feliz e libre do mundo. Son tan feliz. Que faz? Que sou o único vicio que me queda de que te coñezo. Ah, sí? Sí.